Ah, Hola, boa tarde. boa tarde. Buenas.
Boa tarde, cando se poida, que se activen todas as cámaras e damos comezo. Pois moi boa tarde a todos e a todas. Dá comezo a sesión plenaria do mes de marzo. Punto número 1, a aprobación se procede das actas anteriores. Informa a secretaria. Sométese a aprobación as actas das sesións ordinarias de 27 de xaneiro e 11 de febreiro de 2021. Moi ben, moitas gracias. Votos a favor? Todos, unanimidade. Punto número 2. Proposta de aprobación convenio en colaboración entre os concellos de Fene, Cabanas e Ares para a xestión compartida do punto limpio de Vilar do Colo. Informa a secretaria. Bueno, como xa vos expliquei na comisión informativa, dado que houve unha baixa de dos concellos que pretendían formar parte da xestión do punto limpio, que creo que foi Mugardos neste caso, pois temos que volver a levar o convenio a pleno para formalizalo entre os tres que quedan. Moitas gracias. Bueno, pois, como informou a secretaria, como xa viñemos aprobando en veces anteriores, neste caso, o Concello de Mugardos, por diferentes motivos, pois non optou a entrar dentro do convenio de xestión do punto limpo, polo cual quedamos solamente Cabanas, Fene e Ares para a xestión do mesmo. Polo cual, houve que refacer todo o estudo económico novamente, pois, volver a firmar os tres concellos que quedan o convenio. O convenio é exactamente o mismo que o anterior, o único que cambia pois, son as cuantías e xa está. De acordo? En primeira rolda de intervencións. Ninguna. Segunda rolda de intervencións. Ninguna. De acordo? Pois, realizamos a votación. Votos a favor? Por unanimidade. Moitas gracias. Punto número 3, proposta, aprobación reglamento de identidade visual corporativa. Informa a secretaria. Bueno, é un regulamento, xa o indica o nome, para o tema da identidade visual corporativa proposto polo concelleiro Iago Varela e que sigue a tramitación usual dun regulamento. Moitas gracias. Bueno, pois informa deste punto o concelleiro. Ben, moi boa tarde a todas e todos. Pois a vida conta da necesidade de ter un regulamento que da identidade visual corporativa do Concello de Cabana. Realizouse estas normativas de aplicación do símbolo de logotipo que conforman a imaxe do Concello de Cabanas. Este manual de identidade corporativa, que figura no anexo segundo do regulamento, recolle a identidade e será de obrigatorio cumprimento para todos os departamentos do Concello, así como tamén para as diferentes empresas e proveedores que interveñan en calquera dos procesos de comunicación gráficas ou audiovisuais. Moitas gracias. Primeira ronda de intervencións. En Sardiña, ten a palabra. Sí, eu quería preguntar, bueno, cales foron as motivacións para elaborar este manual, a que se debe, decir, cales son os motivos iniciais polo que se encargan no momento. Moi ben. Segunda ronda de intervencións. Sí. Señor Varela. Sí, pues a necesidade de crear este regulamento é porque ata agora estaban convivindo entre 7 e 8 logos que se usaban indistintamente, sin ningún tipo de xeito. Entendemos que como calquera outra entidade ou calquera administración ten, pois é imprescindible que a imaxe do Concello sea única. Sardiña, alguna segunda intervención? Non? De acordo. Pois realizamos a votación deste punto. Votos a favor? 6. Abstención? 5. Bueno, pues queda aprobado este punto. Punto número 4. Expediente contratación de servicio de axuda no fogar no Concello de Cabanas. Modalidade de dependencia. Informa a secretaria.
Bueno, supoño que xa tuvechedes acceso ao expediente, é un expediente de contratación do Servizo de Axuda no Fogar, na modalidade de dependencia, neste caso, que actualmente estaba sen contrato, pola contía que supera o 10% dos recursos ordinarios do orzamento, que corresponde ao pleno a súa tramitación. Posteriormente, unha vez que se licite, se presenten as ofertas, a adxudicación tamén virá a pleno. Moitas gracias. Informa a concelleira. Boas tardes a todas e a todos. Pois o que acaba de dicir a secretaria, o servizo estaba caducado o contrato dende fai 2 anos e pico e temos a necesidade de contratar a empresa porque ademais co estado de pandemia prevemos que o número de casos aumente e temos que facer frente a estes gastos. Moitas gracias. Primeira ronda de intervencións. Señor Sardiña. Ben, nos vimos un pouco, vimos o expediente en canto ás posibilidades que hai en canto á súa tramitación. Entendemos que non se valorou a posibilidade da xestión pública, porque non vemos por ningún lado pois, un estudo económico de contraste para comprobar se hai outro tipo de xestión, porque entendemos que a xestión do servizo de dependencia non é algo que se vai levar a cabo pois, a un prazo de 3 anos, despois dos 3 anos vai a desaparecer o servizo, é dicir, o servizo continuará no futuro, porque vai seguir habendo pois, persoas maiores e a lei de dependencia en principio pois, vai persistir no tempo. Entón, nese sentido, vendo as características do servizo, sería interesante facer esa valoración, vendo que pois hai aproximadamente sobre 20.000 euros que se prevén de beneficio industrial ao ano, creo, ou cousa así, polo que así, por riba no expediente, pois tamén habería que valorar outro tipo de opcións, porque esos 20.000 euros poderíanse dedicar a melloras no propio servizo. Pero sen ese estudo económico non podemos entrar a valorar nada máis. Entón, pois, podemos comentar se valoran esa opción política que teñen pensado facer de cara ao futuro. Agora mesmo, pois, sabemos que o servizo de dependencia pois, é un servicio fundamental, debe ter todas as medidas COVID, evidentemente, e agardamos que nos digan. Moitas gracias. Señor Sardiña, indicarle, sí que se valorou inicialmente esa medida, solamente que, bueno, realmente fai falta máis tempo para facer un estudio detallado da viabilidade de ter ese servizo municipalizado. É algo que temos que valorar daqui a uns anos, pero evidentemente non podemos ir co contrato caducado tal como estaba, por lo cual levamos a cabo este contrato e no futuro sí que temos que ver a viabilidade de municipalizar certos servicios, entre eles este. Non está fora da nosa idea, pero evidentemente pues, fai falta moito máis tempo para traballar, ver a viabilidade, como artellar ese servicio, porque obviamente pues, dentro do Concello fai falta unha estrutura un pouco máis amplia para poder organizar dito servicio. De acordo? Moi ben. Segunda rolda de intervencións. Señor Sardiña, a palabra. Ben, eu cando escoitei agora o comezo que a exposición, efectivamente, son 2 anos e pico, é dicir, cando entraron, xa vamos para 2 anos desta legislatura, creo entender, non? Entón, non sei, a falta de tempo, pois, creo que é un pouco un argumento para sair do paso. Entendo que non valoraron esta situación ou esta proposta ou non entraron no fondo da cuestión, porque evidentemente iso hai que tomar decisións políticas dende que se quere afrontar o asunto. E aí en 2 anos habería tempo de sobra para facer un estudo desas características que tampouco representaría un gran custo. Tal e como se fai pois, estas bases con esas previsións tamén se podería perfecto pois, un cálculo en canto a xestión pública no servicio. E a súa acción entendemos que bueno, a externalización do servicio, nada máis.
Non escoito. Disculpade, se non hai máis intervencións, realizamos a votación deste punto. Diana, queres dicir algo? Sí, quería decir que sí, dende que chegamos ao goberno este contrato xa estaba caducado. Sí que pensamos en facelo noso, pero é que agora mesmo é inviable. O custo do prezo da hora das auxiliares está incrementándose moitísimo. De feito, a día de hoxe está valorado en 26,76 €. Son 17 € máis do que aporta a Xunta de Galicia á dependencia. A día de hoxe, a empresa que está xestionando a dependencia para o Concello de Cabanas dispón de 17 auxiliares, a maiores unha traballadora social. Agora mesmo é inviable para os nosos orzamentos, xa que para este ano tiñamos previsto un orzamento de 15.000 € para este servicio de dependencia. Neste estudo económico o servizo está valorado en 469.000 €. Mentres non teñamos máis axudas por parte da Xunta ou unha suba a ese precio hora, pois vai ser realmente complicado que o Concello poida asumir ese servizo directamente. Moitas gracias. Pues realizamos a votación deste punto. Votos a favor? 6. Abstencións? 5. Moitas gracias. Pasamos ao punto número 5. Expediente modificación de créditos 1/2021 na modalidade de crédito extraordinario. Informa a secretaria. Bueno, trátase dun expediente de crédito extraordinario para unha serie de gastos que están justificados na memoria da alcaldía que está incorporada ao expediente e que se financian co remanente líquido de tesorería. Moitas gracias. Bueno, pues como xa comentei na comisión, nesta primer modificación de crédito para collendo remanente, vanse realizar e financiar varias obras e equipamentos para o Concello. No Departamento de Cultura, equipamento para taller no Centro Etnográfico da LA, que estará ubicado na Escola Laica, por un importe de 12.705 €, equipamento ou un segundo equipamento do Centro Etnográfico da LA, por un importe de 17.545 €, equipamento audiovisual para o Salón de Actos da Escola Laica, por un importe de 15.167,98 €, equipamento de butacas do Salón de Actos da Escola Laica, por un importe de 13.246,55 €, e proxecto para a educación da Escola Laica cuarta fase, por un importe de 106.891,60 €. Tamén vaise levar a cabo unha reposición do muro de contención no camiño de Valdarripa por un importe de 13.560,43 e tamén se van a financiar as obras para a achega da Asociación de Concellos no Camiño Inglés por un importe de 5.000 €. Moi ben, pues realizamos o primer turno de palabra. Nadie. Señor Sardiño. Ben, en canto a esta expediente de modificación de créditos 1/2021, na modalidade de crédito extraordinario, consideramos que faltan, que son necesidades básicas. De isto, pois, algunhas das propostas que veñen aí presentadas, pois, descoñecémolas ou temos a primeira noticia a través deste expediente de modificación de créditos. Non sabemos realmente a que van destinados estes cartos, vostedes pois, non ofrecen maiores explicacións. Por o momento, pois, é o que temos que decir. Moitas gracias. Moitas gracias. Segundo turno de intervencións. Señora Arias. Sí, hola, buenas tardes a todos. Bueno, el Grupo Popular va a votar a favor, nos parece importante. Sin embargo, echamos de menos el uso de todo aquel material que se adquiere. Es decir,
Les pongo un ejemplo claro. Han hecho una inversión en ordenadores para el concello antiguo, por ejemplo, está muy bien, pero el uso que se les da es nulo. Entonces, lo que nos gustaría es que además de invertir en material y en equipamiento, que nos parece no solamente necesario e importante, sino que estamos completamente a favor, que por favor se centren también en el uso que se le da a este material después de adquirirlo. No es solamente adquirirlo y ya está, sino que hay que ponerlo en funcionamiento. Simplemente recalcar eso y el sentido de nuestro voto, de todas maneras, será a favor. Moitas gracias, señora Arias. Un matiz, non compramos ordenadores para o Concello Vello, sino que os únicos ordenadores que se compraron foron para cambiarlos polos ordenadores actuales de algúns traballadores e traballadoras do Concello que por problemas de ordenadores obsoletos pois non podían traballar en condicións. A intención que se ten con estos equipamentos, estos proxectos, por exemplo, en cultura, pues, é darlle uso á escola laica, como se ven demandando desde fai anos. Entre eses usos, pues, o salón de actos, derivar todas as actuacións que se realizan hoxe en día no salón de plenos deste concello, actos, concertos, charlas, conferencias, cursos, derivarlos todos para ali en un sitio onde estén un equipamento audiovisual en condicións, con iluminación idónea, con unhas instalaciones dignas para poder, por exemplo, pues, representar pues, un teatro, ¿no? Que actualmente pues, non o temos. Por outra banda, a remodelación da escola laica para que todo cumpra por normativa, poder ter un edificio que podamos utilizar e que sexa útil para os veciños e veciñas. E logo tamén pues, o equipamento do centro etnográfico que bueno, pues, podemos adquirir gracias a que pues, un museo etnográfico cerra as súas portas e podemos adquirir todo ese material e traelo para Cabanas, ¿no? Aproveitando que en Cabanas temos unha asociación de mulleres fiandeiras, pues creemos que é algo importante potenciar ese tirón que xa temos, ese nome que xa ten Cabanas gracias ás fiandeiras, pues darlles un potencial con este novo equipamento e facer pues, un museo do que elas fan por toda Galicia, por toda España e por parte tamén do estranxeiro, afortunadamente. Pues, se non hai máis intervencións, realizamos a votación deste punto. Votos a favor? 10. Abstencións? 1. Moi ben, pois moitas gracias. Pasamos á parte de control de órganos da corporación. Punto número 6, informes de presidencia. Resolucións da alcaldía. Informe secretario. Dase conta dende a resolución de alcaldía 43/2021 do 21 de xaneiro ata a resolución de alcaldía 268/2021 de 26 de marzo. Moitas gracias. Alguna intervención? Ninguna. Moi ben, pois pasamos a mocións de urxencia, punto número 7. 7.1, hai unha moción de urxencia presentada polo Partido Popular, moción para pedir a ampliación inmediata da bonificación da AP9. Informa a concellera, expoña a urxencia e despois facemos o debate. Sí, moitas gracias. Bueno, pois evidentemente a autoestrada AP9 pois é unha infraestructura fundamental. Nos vemos evidentemente afectados moitos usuarios, moitos galegos, polo incremento paulatino e abusivo das bonificacións e nos parece importante sacar o debate. Moi ben. Alguna intervención para apelar sobre a urxencia desta moción? Señor Sardiña. Sí, xa fago para todas as demais tamén. Dende o meu punto de vista, pois,
todas as mocións que se presenten para min van ter o carácter para incluir na orde do día, é dicir, unha votación para incluir na orde do día. Entendemos que todas íamos votar a favor, despois o debate xa sairá o que queira ou xa sairá o resultado que nada máis. De acordo, moitas gracias. Pues realizamos a votación. Votos a favor. Todos. Moi ben, señor Arias, expoña a moción. Bueno, antes de nada agradezo á Corporación Municipal a oportunidade de expoñer. Bueno, a autoestrada AP9 é unha infraestructura básica e vital de dinamización económica e social da nosa comunidade autónoma. É un eixe vertebrador que percorre a xeografía galega de norte a sur, na súa franxa atlántica, na que se concentra alrededor do 60% da poboación e que conecta 5 das grandes cidades galegas: Ferrol, A Coruña, Santiago, Pontevedra e Vigo. O Goberno de España anunciou a finais do pasado ano, coincidindo coa presentación dos orzamentos xerais do Estado de 2021, unha serie de actuacións sobre as peaxes que non se están a aplicar nesta autoestrada, como a bonificación das tarifas e a invalidación das subas extraordinarias anuais. Pero, a pesar dos anuncios e promesas feitas, o Goberno de España non só non cumpriu ningún dos seus compromisos, senón que permitiu á empresa concesionaria aumentar as tarifas, desoíndo o ditame do Consello Consultivo de Galicia, que considera este incremento extraordinario nulo de pleno dereito. Esta suba, que se está a aplicar dende o pasado 1 de xaneiro, ven sumarse ás realizadas en anualidades anteriores, en virtude dos incrementos extraordinarios que autorizou o Goberno Socialista de España, a través de 2 reais decretos aprobados en 2011 e 2018, e coas que se compensa a empresa concesionaria polas obras de ampliación realizadas nesta autoestrada. Así, no ano 2018 incrementáronse as taxas nun 2,15%, no 2019 un 3,51%, no 2020 un 2,69% e neste 2021 case un 1%, algo que, como é lóxico, está a producir un gran impacto sobre a cidadanía e as empresas de Galicia, e tarifas que seguirán aumentando progresivamente no futuro en virtude desas subas extraordinarias autorizadas por gobernos socialistas. Este suba das peaxes redunda no agravio comparativo do que vimos sendo obxecto os galegos con respecto ao resto das autoestradas de competencia da Administración Central, posto que a tendencia é eliminar ou rebaixar as peaxes, todo o contrario do que se está a aplicar en Galicia. Ata tal punto que a AP9 foi o pasado 1 de xaneiro a autoestrada estatal que máis subiu as súas peaxes, o que a converteu nunha das máis caras de España. Ademais das deficiencias detectadas na autoestrada, que poñen en dúbida a seguridade e calidade do servizo, continúa sen liberarse as peaxes prometidas e pendentes dende 2018. Non podemos esquecer tampouco que a AP9 é unha infraestructura incompleta na que acumulan retrasos importantes obras pendentes como a ampliación da avenida de Alfonso Molina e o vial 18 na Coruña, o remate das saídas en Ferrol, o enlace orbital en Santiago, a remodelación do nó de bombeiros en Pontevedra ou a integración urbana en Vigo. Xunto con todo isto, o Goberno de España desoe os chamamentos da Xunta de convocar a Comisión Conxunta sobre a AP9 para abordar as bonificacións e para avanzar nas negociacións sobre a transferencia a Galicia da titularidade da autoestrada. Por todo o exposto, o Grupo Municipal do Partido Popular insta ao Goberno de España ao establecemento inmediato dun sistema de bonificacións de peaxes na AP9 que rebaixe o custo da autoestrada e o seu impacto nos petos das familias e na competitividade das nosas empresas e do noso territorio. 2, a deixarse en efecto as novas subas extraordinarias previstas para financiar as obras de ampliación da autoestrada. 3, a convocar a Comisión Conxunta da AP9 para abordar coa Xunta o modelo de bonificacións e para avanzar na transferencia a Galicia da titularidade da autoestrada con todos os recursos necesarios para acometer as obras pendentes e para a súa axeitada xestión. Moitas gracias, señor Arias. Primeira turno de palabra. Señor Varela. Moitas grazas. Para falar desta moción, imos distinguir o texto concreto do seu espírito. No tocante ao texto concreto, e a pesar de algunhas cuestións que poidan ser algo opinables, no tocante á necesidade de certas obras, como pode ser a ampliación de Alfonso Molina, parecenos que o texto, maiormente, é correcto. Isto non quita que teñamos que denunciar un pouco o espírito da moción, como un exercicio de hipocresía.
E con isto non queremos acusar ao Partido Popular de Cabanas nin ás súas concelleiras, senón ao Partido Popular de Galiza, non? Xa que sabemos que isto é unha moción tipo e que non é culpa de vostedes. O PP estivo anos gobernando o Estado. Na última época, con a persoa de orixe galega de presidente. E non foi até hai nada que o Partido Popular decideu sumarse ao clamor popular que existe contra o espolio da AP9. As bonificacións ou mesmo a gratuidade da AP9 que agora defenden son o resultado dunhas condicións que o BNG puxo sobre a mesa para apoiar a investidura de Pedro Sánchez como presidente do Goberno do Estado. Condicións que tamén hai que deixalo claro, o Goberno do Estado non está a cumprir a día de hoxe. Compre lembrar que se no 2021 as galegas e os galegos seguimos a pagar as abusivas peaxes da AP9 é grazas a gobernos do PSOE e do Partido Popular, que a diferenza do que fixeron noutros territorios do Estado, onde rescataron con cartos públicos autoestradas en bancarrota, en Galiza non. En Galiza, ao revés. En Galiza decidiron aumentar os anos de concesión. Primeiro foi a UCD, xa no 77, que aumentou un ano e 4 meses a concesión da AP9 desde o 19 de agosto de 2012 ao 20 de novembro de 2013. Logo foi o PSOE, con José Borrell como ministro, que envolveu a ampliar esa concesión desde 2013 ao 18 de agosto de 2023. E, finalmente, a terceira prórroga debemos ao Goberno do Partido Popular presidido por José María Aznar, que en 1998 decidiu estender esa prórroga 25 anos máis até 2048. Como grazas a estas prórrogas, PSOE e PP agotaron todas as vías legais para estender máis alá a concesión da AP9, máis aló de 75 anos, e a ambos partidos se debía de parecer que non era abondo o saqueo ás galegas e os galegos, tanto o ministro socialista como José Blanco, como a ministra popular, Ana Pastor, por certo, ambas de orixe galega, decidiron explorar a vía da suba das peaxes. Así que, grazas ao Partido Popular e Partido Socialista, hoxe non só seguimos pagando unha AP9 que xa está máis que amortizada, senón que, ademais, pagamos as peaxes máis caras. Como dicíamos ao comezo e a xeito de resumo, estamos a favor do texto, pero non podemos máis que denunciar ese espírito de branqueo co que se presenta a moción. Temos neste mesmo pleno outra proposta similar do Bloque Nacionalista Galego que eu, se a todos os grupos lles parece ben, diría de facer estender o voto ás dúas, non? Porque penso que son compatibles e as conclusións de ambas, as propostas de acordo son compatibles e sumables, non? E creo que é importante que deste pleno, como concello que é atravesado pola AP9, como concello e no que temos veciñanza que é saqueada pola autoestrada, penso que é importante que teñamos o maior apoio a todas as propostas. Moitas grazas. Señora García, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Boas tardes a todos e a todas. Eu estou totalmente de acordo co que acaba de expoñer o señor Varela. Non estaríamos nesta tesitura se os sucesivos gobernos do PSOE e do PP non seguiran a subir as peaxes e a prorrogar unhas autopistas que xa están máis que pagadas por os galegos e galegas. Pero, por suposto, non somos indiferentes ao custo que representa para os cidadáns que máis nestes tempos de crise pandémica. Así que obviaremos todo este tipo de políticas e, polo interese propio dos galegos, pois estaremos a favor de aprobar estas mocións. Moitas gracias. Señor Sardiña, ten a palabra. Sí, moitas grazas. Neste caso, dentro do noso punto de vista, pois as mocións son moi similares, tanto do PP como a do BNG. O do PP, concretamente, pois o tema de Alfonso Molina, da ampliación de Alfonso Molina, nós non estamos de acordo, porque ao final pois, sempre é o mesmo, é dicir, incrementanse as vías de acceso ás grandes cidades e acabanse colapsando ainda máis. Non? A situación pois, xa é un problema que requiere outro tipo de actuacións que van encaminhadas ao uso do transporte público, zonas disuasorias, etc., que supoño que solucionarían bastantes problemas de tránsito no que na entrada da Coruña. Pero sin esa cuestión, que entendemos que efectivamente digamos, unha moción genérica, non? Do Partido Popular, podemos decir dúas cuestións, non? En relación a tanto a unha moción como a outra. De noso punto de vista, a AP9 nunca vai ser máis barata mentres non se faga
pois un rescate, en primeiro lugar, e a continuación se pase a xestión pública, é dicir, que suprima a concesión. Para iso xa hai estudos feitos de cal sería o custo concreto desa actuación e, por fin, de alguma maneira, resolveríase a situación de fondo, non? Entendemos que coas propostas que hai en riba da mesa, o único que nos está dicindo é que hai que pagarlle máis a Audasa, é dicir, que subeuselle as peaxes e hai que pagarlle en compensación dos impostos do Estado, da Comunidade Autónoma ou do que sexa. Entendemos que un parche para hoxe, que de cara ao futuro habería que pensar mellor o que hai que facer. Nese sentido, esa proposta de xestión pública e de rescate da concesión xa estivo imposta encima da mesa e foi rexeitada por todos. Esas son as solucións que nos quedan. E non, teremos que aguantar ata 2048 a pago abusivo desas peaxes. En calquera caso, ainda que haxa 54 millóns de euros no actual orzamento xeral do Estado que poden paliar esa situación, para nós seguen saindo dos petos de todos os galegos e galegas. En ese caso, queríamos deixar claro e poñerlo encima da mesa. En concreto, o que sí que nos interesa aquí en Cabanas é unha cuestión que xa vimos presentando tanto na pasada legislatura como nesta. A AP9, concretamente, ten o último tramo do noso concello sen pagar IBI, porque aparece como un terreo descoñecido. Os manifestamos en distintos plenos da corporación, tanto na anterior corporación como nesta. Seguimos o mesmo. Non vemos ningún tipo de actuación por parte do Goberno encamiñada a, máis que perdoarlle, euros, miles de euros, a concesionaria da AP9, cando está tendo un lucro. É dicir, dende que nos solicitamos esta reclamación de que hai que cobrarlle o IBI, a contribución, a AP9 nese último tramo, non só nese último tramo, tamén se detectaron, a raíz diso, creo que outras cuestións que non se lle están cobrando. Ainda que sexa o 5% que ten grazas á lei franquista. E permitiu esta situación de prácticamente estar nun paraíso fiscal. Nós non debemos de permitir que sigan nese paraíso fiscal e nos debemos reivindicar ese cobro, como se lle reivindicou tamén aos veciños cando se fixo unha actualización, que curiosamente pasou por alto a AP9. En ese sentido tamén lles pediría que o teñen a ben, dá igual, se non é neste pleno, será no seguinte, no que sexa, que sí que teñamos un acordo unánime e un pacto entre todos os partidos políticos para cobrarlle a Audasa en Cabanas o que hai que cobrar. É un 5% que é injusto, entendemos que é injusto, pero hai que cobrarlle o 100%, pero polo menos non deixarlles pasar por alto nin ese 5%. E que vai para as arcas municipais que falta fan para algunhas cuestións importantes, ainda que vostedes teñan outras prioridades. Nada máis. Moitas gracias. Bueno, como última intervención miña, que non intervín, estamos a favor no fondo desta moción por parte do Partido Socialista de Cabanas. Estamos de acordo nos puntos desta moción, como tamén do Bloque Nacionalista Galego, polo cual vamos a votar a favor de ambas. Solamente que, na moción do Partido Popular nos chama potencialmente a atención de que parece que aquí solamente gobernou o Partido Socialista en España, non? O Partido Popular non estuvo no goberno, nin fixo absolutamente nada, e que prorrogou o contrato hasta 2048 foi o Partido Popular, é dicir, non é por nada, pero bueno, de todas formas, estamos, como digo, de acordo no fondo. Non vou entrar en detalles de ti máis, ti menos, en fin, obviamente, tanto o Goberno do Estado do Partido Socialista sí que debería de facer moito máis do que fai para solucionar este problema das peaxes e da AP9 pasada para a Comunidade Autónoma. E tamén o Partido Popular, cando estivo o Goberno, tampouco fixo moito ou absolutamente nada, ou empeorou máis o tema, non? Polo cual, creo que o importante de todo isto é aprobar estes puntos, que estemos de acordo en que hai un problema e hai que solucionarlo, hai que poñer as cartas sobre a mesa
facer presión a todos os partidos políticos para que solucionen este problema que temos aquí en Galicia. Dependente, da igual que estén uns ou estén outros, aquí hai que solucionar os problemas aos cidadáns, sexan os partidos que sexan. O que sí que me gustaría incluir en ambas mocións sería un punto extra de solicitar a gratuidade do tramo entre Ferrol e A Coruña, que creo e considero que un tramo que a comarca de Ferrolterra debería de maneira moi ben para a crise que estamos a vivir nesta comarca e os movimentos entre ambas cidades se ven reducidos, por desgracia, por os custos das peaxes, e moitas empresas non se poden desplazar sen perder máis cartas todavía despois da crise que estamos a vivir, por lo cual eu incluiría, se tedes a ben, incluir este punto extra de solicitar aos gobernos do Estado a gratuidade das peaxes entre Ferrol e A Coruña. Segunda ronda de intervencións, señora Arias. Sí, moitas grazas. Bueno, primeiramente, nós estamos totalmente a favor de que ambas mocións se voten xuntas. Estamos a favor desa enmenda por parte do señor alcalde, que de feito nos parece moi importante. A comarca de Ferrolterra non está evidentemente como para perder ningún tipo de oportunidades, efectivamente lle viría estupendamente ben, non solamente a Cabanas, senón a toda a comarca, poder ter esa gratuidade, evidentemente. Nos, para votar a favor tamén da moción do BNG, queremos que onde di o acordo relativo a instar a Mesa do Congreso e as forzas políticas con representación nesta institución a aprobar definitivamente a lei de transferencia da AP9 a Galicia no actual período de sesións, podamos facer unha emenda engadindo cos recursos necesarios para acometer as obras pendentes, manter as bonificacións comprometidas e garantir a súa axeitada xestión. Por outra banda, bueno, tal e como dixo o señor Varela, non é unha cuestión contra o BNG de Cabanas en absoluto, é unha cuestión falando do BNG en xeral. Agradezo que se faga historia, pero entendemos que, unha vez máis, hai un intento por parte do BNG de blanquear a súa culpa e a súa enorme responsabilidade na situación de agravio que vive Galicia en relación coa AP9 e a política de infraestructuras do Goberno de España na nosa comunidade, que históricamente sale sempre perxudicada. Está un pouco construído en argumentos demagóxicos cos que o BNG bota fora os balóns da responsabilidade e trata de colgarse unhas medallas que non lle corresponden. Se queremos facer historia, o BNG debería lembrar tamén que era un partido no goberno galego, no bipartito, cando no ano 2008 votou no Parlamento galego en contra da reclamación da transferencia da AP9 a Galicia. O BNG formaba parte do goberno galego que en 2006 accedeu a firmar un acordo co goberno e Audasa para bonificar as peaxes de Rande e abarcala con cartos de todos os galegos, a pesar de ser unha autoestrada estatal. Ese acordo foi orixe dun enriquecemento inxusto de Audasa, tal e como ditaminou anos despois o Consejo de Estado. E máis recentemente, o BNG asinou un acordo de goberno con Pedro Sánchez, traizoando os intereses dos galegos a cambio dunha foto. Por tanto, a cambio de nada. O BNG deulle o goberno ao partido que o pasado 1 de xaneiro permitiu que a AP9 rexistrase a maior suba de todas as autoestradas de toda España. E segue a ser o seu socio despois diso. Un negocio ruinoso para os galegos, pero, eso sí, redondo para Audasa. O Concello Consultivo dixo tamén que as subas extraordinarias das peaxes, froito dese acordo Estado-Audasa, eran nulas de pleno dereito. En calquera caso, como digo, se estamos a favor de adoitar esta enmenda, podemos perfectamente votar ambas mocións conxuntamente e o noso sentido do voto será a favor de ambas. Gracias. Moitas gracias. Señor Varela.
Moitas grazas. Ben, comezo polo final. Sí, aceptamos a emenda, creemos que non modifica tampouco a idea inicial da emenda. Agradezo tamén bueno, pues o acordo, parece que entendo que unánime de todos os grupos para votar estas dúas propostas conxuntamente. Simplemente, por poñer un matiz, o BNG non ten un acordo de goberno co Partido Socialista no Estado. No Estado, ata onde eu sei, goberna o Partido Socialista con Unidas Podemos. O que houve foi un acordo de investidura, que é unha cousa moi diferente de un acordo de goberno. De feito, iso se demostrou nos orzamentos do Estado, debate no que o BNG pois non votou a favor, pois porque non se considera, non entraban certas cousas nesa que propuña o BNG, que iban nese acordo de investidura, e que o PSOE e Unidas Podemos non incluíron nese proxecto de orzamentos do Estado e por eso nos apoiaron esos orzamentos. Por aclarar, que non un acordo de goberno, sino un acordo de investidura para nomear presidente. Sobre o que comentaba o señor Sardiña, estamos totalmente de acordo co tema do IBI. Me gusta que faga esa consulta porque precisamente nas últimas semanas a concelleira Concepción Rodríguez e máis eu estamos traballando cos servizos municipais para recoller a información. Estamos acabando de xuntar a documentación para levar a cabo esa actualización e esa corrección que entendemos que é necesario facer porque non é xusto que a P9 non pague a totalidade do IBI que debe de pagar. Bueno, tamén estamos desexando que chegue xa o 2023, que é a data na que remata esa inxusta bonificación do 95%. Bueno, pues entendemos que é necesario que pase ese tempo e que acabe esa bonificación tamén. Pero dicirlle, por aclararlle, que xa estamos traballando niso e esperamos que en breve xa poder tomar ese acordo. Moitas gracias, señor Sardiña. Sí, pero a raíz das iniciativas que presentei na pasada legislatura, que tamén lles volvían a insistir nesta, e xa comezos, xa leva bastante tempo este tema arriba da mesa. Non sei se teñen toda a documentación, pero eu sí. Hai documentación no Concello que acredita cal é a situación en canto ao tema da AP9 en Cabanas, é dicir, hai un estudo feito xa, exhaustivo, ademais, a raíz das propostas que fixen na pasada legislatura, porque me ocupei de que o anterior goberno tamén fixera os seus deberes. En todo caso, en calquera caso, compartiremos a información e agardemos que en calquera momento se poida repoñer ese 5% que está sen cobrar. Agora que lle fan feitos cartos empezaron a apurarse ou acordaronse co tema da P9 que estaba este tema. Pero había que empezar xa dende o primeiro día e debía de estar xa perdemos prácticamente 2 anos de ingresos porque non se reclamou con anterioridade. Alégrame de que empecen a facer algo. Moitas gracias, señor Sardiña. Bueno, para que quede constancia, señor Varela, se quere, expoña a súa moción e así xa se votan as dúas á vez. Se estamos todos de acordo. Sí, bueno, simplemente por non repetir o debate, simplemente, bueno, serían 2 puntos de acordo, non? O primeiro, instar a mesa do Congreso e as forzas políticas con representación nesa institución a aprobar definitivamente a Lei de Transparencia da P9 a Galiza no actual período de sesións con esa engádega que facía a portavoz do Partido Popular, señora Arias. E o segundo punto, instar ao Goberno do Estado a facer efectivo de xeito inmediato a rebaixa das peaxes da P9. O punto que expuxen desde o Partido Socialista Cabanas, a gratuidade dos peaxes entre Ferrol e Coruña. Sí, perdón, esquecín comentar esa terceira parte da intervención. Sí, por suposto que estamos de acordo. De acordo. Pois realizamos a votación destas mocións. Votos a favor? Por unanimidade. Pois moitas gracias. Pois pasamos ao seguinte punto, que é moción investigación e acción sobre os bens investigación e accións sobre as inmaculacións de bens pola Igrexa Católica no termo municipal de Cabanas. O presenta o señor Sardiña. Ben, pois esta moción trata concretamente sobre investigación e acción sobre inmatriculacións de bens pola Igrexa Católica no termo municipal de Cabanas. Pedimos o seu apoio ou o vosso apoio para que poida ser debatida neste pleno.
Ben, todos os grupos dispoñen da exposición de motivos e máis dos acordos que lerei no caso de que sexa aceptada para o seu debate. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias, señor Sardiña. Por parte do Partido Socialista, estamos a favor. Alguna intervención máis? Non? Pois realicemos a votación deste punto. Votos a favor da urxencia da moción? Por unanimidade. Expoña a moción, señor Sardiña. Moi ben. Exposición de motivos ao Goberno do Partido Popular, mediante o Real Decreto 1867/1998, introducía unha reforma do regulamento hipotecario que permitía que a Igrexa Católica pudese proceder á inscripción registral dunha inxente cantidade de bens inmobles de alto valor cultural, patrimonial e económico, que ata entón tiñan un carácter de bens de dominio público, é dicir, eran da cidadanía. Por vía desta nova norma, a xerarquía católica resucitou o uso de dúas normas franquistas e inconstitucionais aprobadas en 1946 e 1947, os artigos 206 da Lei Hipotecaria e o 304 do Regulamento Hipotecario. O primeiro equipara a Igrexa coa administración pública, outorgándolle o privilexio de acceder ao rexistro de propiedades en título. E o segundo artigo equipara os diocesanos con notarios, de forma que un bispo pode certificarse a sí mesmo que é propietario dun inmoble atendendo o que el diga. A través deste procedimento inmatriculáronse sen título de propiedade centos de bens en Galicia que poderían ser públicos, mesmo antes da reforma do Partido Popular, ao beiro dunhas normas inconstitucionais e mesmo reprobadas polo Tribunal Europeo de Dereitos Humanos. Debe quedar claro que o posible uso litúrxico non condiciona en absoluto a propiedade. E, de outra parte, inmatriculáronse centos de bens en manifesto abuso de dereito e fraude de lei ou non ser posuídos nunca pola Iglesia Católica, e mesmo non poder argumentar coartado o seu posible uso litúrxico como solares, vivendas, camiños e mesmo plazas públicas. A presión cidadá e política desvelou numerosos escándalos provocando a aprobación da Lei 13 de 2015 que modifica a Lei Hipotecaria para eliminar o privilexio registral mencionado, pero fixos en efectos retroactivos, o que se produce unha amnistía registral sobre os miles de bens registrados pola Igrexa Católica en todo o Estado sen presentar título de propiedade. Coa recente modificación da Lei Hipotecaria e da Lei do Catastro Inmobiliario, ponse fin a este abuso de dereito que supuxo a legalización dun expolio indiscriminado de bens, en multitude de casos construídos, restaurados e ou mantidos con fondos públicos ou Cortes do Estado veñen de facer público un inventario de todos os bens inmobles situados en cabanas e inmatriculados pola Igrexa Católica dende a reforma da Lei Hipotecaria de 1998 ata a actualidade, que permite reclamar de administrativo ou judicial calquera discrepancia que sexa detectada, porque o que fai é facer público un listado que non se sabía que existían esas inmatriculacións. Por todo isto, e para escudar o alcance de situación deses bens inmobles inmatriculados pola Diocese de Santiago de Compostela, dende a reforma da Lei Hipotecaria, así como para avanzar no municipio de Cabanas na reversión dun proceso de apropiación de inmobles absolutamente injusto, a Marea de Cabanas solicita aprobar os seguintes acordos. Primeiro, o Pleno do Concello de Cabanas insta ao Goberno local a solicitar ao Ministerio de Xustiza toda a información relativa ás inmatriculacións realizadas pola Igrexa Católica no termo municipal dende a reforma do Regulamento Hipotecario de 1998 ata a actualidade. Segundo, o Concello de Cabanas impulsará a recuperación do patrimonio que así se acredite como bens de titularidade pública a través de vías que correspondan en dereito. Terceiro, o Pleno de Cabanas acorda solicitar a Xunta de Galicia, a Deputación da Coruña, información sobre todos os investimentos realizados con diñeiro público no arranxo, mellora e sostamento do patrimonio inmatriculado pola Igrexa Católica no Concello de Cabanas, especificando a porcentaxe que supoñen as achegas públicas realizadas por Xunta, Estado e administracións locais. Cuarto, o Pleno do Concello de Cabanas insta a Xunta a comparecer en todos aqueles procedementos judiciais iniciados ao rendimento das entidades locais galegas ou calquera legitimado, cuxo obxecto sexa a recuperación de bens inmobles inmatriculados pola Igrexa Católica. E quinta e última, o Pleno do Concello de Cabanas insta ao Goberno do Estado español a iniciar os trámites para declarar a inconstitucionalidade dos artigos modificados e artigo 206 da Lei Hipotecaria e artigo 5 do Regulamento Hipotecario a fin de evitar unha amnistía registral e posibilitar a recuperación dos bens inmatriculados. Cabanas, 17 de febreiro de 2021. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Sardiña. Primeira ronda de intervencións. Señor Varela. No, perdón, señor Arias. Levantou a mano. Sí,
Bueno, desde el Partido Popular de Cabanas nos parece francamente bien que se quiera recuperar patrimonio, pero como con otras muchas cosas, lo ideal es que una vez recuperado, ¿con qué dinero se va a conservar? ¿O vamos a dejar que pase igual que con otras muchas cosas, como las baterías militares que están abandonadas, el Pico do Castro, entre otras cosas, ¿no? Nuestro gobierno considera que en estos momentos el gobierno de Cabanas pues debería de trabajar en proyectos que sean una realidad y que tengan un beneficio directo para la ciudadanía y para los vecinos, como puede ser el Pexón, la humanización de la Nacional 651, por citar dos cosas prioritarias. Moitas gracias, señor Varela. Sí, moitas grazas. Ben, a moción que se presenta parece-nos xusta e correcta. Indicarle que o Goberno de Cabanas xa comezou, desde o momento en que saiu publicada esa lista de bens inmatriculados, a investigar estas cuestións de forma moi preliminar. Semella que a emerante parte das inmatriculacións de Cabanas son de edificios de cultos reitorais e que na emerante parte dos casos os titulares son as parroquias, non? E non o arcebispado, salvo no caso da parroquia de Cabanas. Porén, tamén se matricularon adros, igrexarios, cemiterios que haberá que investigar a titularidade. Todo o que solicita a moción é asumible, está xa dentro deses pasos lóxicos que o goberno municipal debe facer e deberá ir levando a cabo próximamente, polo que votaremos a favor. Moitas gracias, señora García. Gracias, señor alcalde. Sí, no, todo aquilo que sexa reclamar pagos de calquera entidade, tanto a P9 como o IBIS da Igrexa, calquera vai facer moita falla para recaudar e para afrontar, como dixo o señor Salguiña, todo isto que nos ven encima e dispor de todos os ingresos posibles e, por suposto, vamos a estar a favor de reclamarlle a calquera entidade que pague o que lle corresponde. Moitas gracias. Bueno, por parte do Partido Socialista tamén estamos a favor desta moción. Como xa comentou tamén o concelleiro do BNG, o goberno xa fixo unha revisión preliminar e, bueno, quitando algunhas dudas que podemos ter sobre como foron adquiridos certos inmobles, en principio non debería de haber moita cousa en Cabanas, afortunadamente, non? Pero, bueno, de todas formas, sí que vamos a facer unha investigación en profundidade sobre todos os inmobles que ten catalogados a Igrexa para ver se a realidade foron adquiridos de maneira correcta ou non. Por lo demais, estamos a favor da moción e vamos a votar a favor. Segundo turno de intervencións. Señor Sardiña. Sí, efectivamente a investigación é moi preliminar por que vexo, nós xa tivemos contacto con distintas persoas que estiveron en cuestións importantes en Cabanas, cuestións tan importantes como a perda do Pazo de Cabeiro. O Pazo de Cabeiro que está situado no núcleo histórico na vila de Cabanas, que era, como vostedes saben, foi a sede do priorado de Cabeiro dende o século XV ata o século XIX, que século no que sufriu o que se chamou a desamortización, non? O Pazo de Cabeiro, ao desamortizarse, pasou a mans externas da Igrexa, como bens que ten aí. Simbólicamente, ese pazo ten a súa historia porque Cabanas ese pazo tiña que ser destinado ao pobo de Cabanas, aos veciños e para os seus usos. De feito, houve un período no que os veciños de Cabanas realizaron ali actividades como teatro, como pintura, como moitas cousas que foron ao xerme dunha actividade cultural que despois asumir en parte o Concello de Cabanas, non? Ese ben, sorprendeu-nos velo aí, sorprendeu-nos velo nesa listaxe. É o que realmente impulsou esta moción, entre algún campo da festa, que tamén en Porto foi tamén traído, ou tamén algunhas relacións con cemiterios veciñais, non é o caso de Cabanas, pero si noutras parroquias, que tamén cumpriría comprobar que todo estea en orde e que non se fagan
neste caso, pois, o que os veciños e veciñas pois, teñen especial interese nestas cuestións, coas persoas que falei, que poden falar de primeira persoa sobre estes puntos, pois teñen moito interese en coñecer cal é a situación real e o que se pode facer, e agradezo pois, o apoio dos distintos grupos a esta proposta porque é un traballo que lle debemos aos nosos veciños e veciñas. Moitas gracias. Alguna intervención máis? Ninguna. Pues realizamos a votación de esta moción. Votos a favor. 7. Abstencións. 5. Moitas gracias. Pois pasamos ao punto número 8, robos e preguntas. Señora Arias. Sí. Pues nuestra primera pregunta, el contrato con la depuradora, saneamiento y abastecimiento de agua. ¿Cómo están las tramitaciones para sacar a contratación esos servicios que, como saben todos ustedes, terminó en junio del 2020? Pues, señora Arias, estamos realizando ahora licitaciones. Cuando terminemos esta batería de licitaciones, comenzaremos con esta. Esta va a ser un poquito más compleja. Y el estudio va a llevar un poquito más de tiempo, pero bueno, estamos ahora mismo con todas las que tenemos abiertas, que no son pocas, y una vez que terminemos todas estas licitaciones, pues comenzaremos con esa, que es una licitación bastante grande y va a requerir de bastante esfuerzo administrativo por parte del Consejo. Bien, bueno, como saben, el contrato del año 2000 estaba planteado para que a fecha de hoy tuviéramos unas tarifas desfasadas para un servicio público que contemplaba una subanual del IPC desde el año 2002. El Partido Popular fue capaz de hacer una gestión con este servicio que ahorró en los últimos 12 años a los vecinos de Cabanas 900.000 euros aproximadamente para no claudicar con un contrato realizado, evidentemente totalmente inefectivo. Entonces, bueno, pues evidentemente nos parece importante cuanto antes plantear otro tipo de tramitación y de contratación. La siguiente pregunta, ¿qué pasa con la segunda fase y tercera fase de las obras del saneamiento del Batán a Abeiga y desde Abeiga a Lodeiro? Muchas gracias. Según la segunda fase de Abeiga, está pendiente de informe de patrimonio, ¿de acuerdo? No se existió patrimonio, bueno, se tuvo que reconfigurar todo el proyecto porque teníamos serios problemas para el trazado que estaba planificado desde un principio. Nos sentamos con los proyectistas y planteamos otra opción de canalización por otra vía donde no hay problemas con concesiones ni tenemos que ir a un campo de expropiaciones. Va todo por vía pública, por lo cual no hay problema ninguno. Se tuvo que solicitar nuevamente todos los permisos y ahora pues, bueno, nos retrasó un poco por el hecho de que bueno, tenemos que hacer un estudio arqueológico, dado que el nuevo trazado pasa por el camino inglés. Y estamos a la espera de la confirmación de patrimonio, dándonos el ok para poder iniciar la fase 2 y, en consecuencia, la fase 3 y las posteriores. Este mes y el pasado, en el Pinar, hay mucha procesionaria, como sabemos todos, y ya infectó a varios perros. A la clínica veterinaria ya fueron varios perros y alguno, de hecho, ha estado bastante mal. Ustedes han hecho un estudio árbol por árbol porque, bueno, en principio, pues entiendo no estaban de acuerdo con el nuestro realizado por técnicos municipales y al final pues han llegado a las mismas conclusiones. Pero ¿qué actuaciones preparan a este respecto? Porque el tema de la procesionaria, después del estudio, ahí continúa. Muchas gracias. Va a contestar para ciertas cosas la señora García, pero sí que me gustaría matizar un par de cosas, ¿de acuerdo? No es que estuviésemos en contra del estudio que había hecho el gobierno anterior, es que realmente el estudio que se había hecho el gobierno anterior tenía una hoja y te ponías a leer el estudio y tenía
bueno, pues que poco más que había que cortar todos aquellos árboles que molestaran y estuvieran visualmente mal estado. Eso no es un estudio, señora Arias. Un estudio es el que encargamos nosotros, el que un equipo de personas estuvieron durante meses estudiando cada uno de los árboles, vieron las deficiencias y los problemas de cada uno de los árboles y decidieron cuáles de manera prioritaria hay que cortar, cuáles de otra manera intermedia hay que tomar medidas de podas y de tapar las copas, y cuáles no hay que de momento pues, meterles mano, ¿de acuerdo? Eso es un estudio detallado con un equipo especializado en arbología que saca unos frutos que ahora podemos llevar a cabo pues, unas talas de manera correcta y justificadas mediante técnicos especializados en ello, y unas podas en unos árboles y de una manera determinada y con empresas especializadas en eso. Hay que ser serios. El informe que había antes, no dudo de que se hizo con toda la humildad y con toda la mejor intención del mundo por parte de los técnicos municipales, pero ese informe no es válido para poder llevar a cabo una actuación tan importante como la que se tiene que empezar a realizar a partir de ahora. Y ya está adjudicada la poda, y en las próximas semanas o próximos días pues, se adjudicará también pues, los trabajos de tala de ciertos árboles que vienen en ese estudio. Dicho esto, para la semana que viene, una vez que estén adjudicadas todos los trabajos, se os remitirá el informe de Arbogal para que tengan constancia todas las personas de la corporación dicho informe, ¿de acuerdo? Ahora, señora García, informe sobre la concesionaria y otros detalles. Sí, buenas tardes. Sí, señora, creo que no ha pasado por el Pinar estos días. Están colocadas las trampas del procesionario. Hemos tardado un poquito de más, sí, a lo mejor, pero bueno, estamos en el primer cuatrimestre, que es donde la procesionaria tiene su proceso de bajada del suelo. A finales de abril esperamos que recogerlas, porque no queremos que pase como en otras ocasiones anteriores, que ya en el gobierno anterior también se colocaron y por vandalismo y por la intemperie se fueron estropeando. A finales de abril se recogerán y se guardarán para el año que viene volver a hacer otra vez y más prematuramente el tratamiento de la procesionaria. Muchas gracias. Siguiente pregunta, señora Arias. Bien, simplemente matizar, señor Ladra, que efectivamente el estudio está muy bien, pero lo importante al final es erradicar la procesionaria, es decir, llevarlo a cabo, llevarlo a la práctica. El estudio ya ha sido realizado hace bastante tiempo y este año la procesionaria se nos ha vuelto a echar encima. ¿Y de qué manera? Cada año el problema se agrava, lo vemos todos. Simplemente hacer ese matiz. La siguiente pregunta, si tienen pensado bonificar a los locales por no poder utilizar las terrazas o no cobrar el impuesto este año al igual que han hecho el pasado, exactamente, ¿cuál va a ser la decisión? La decisión de momento no está tomada, se tomará más adelante dicha decisión. Vamos a ver cómo va pasando los meses y semanas y las medidas que podamos tener tanto los concellos como diputaciones, como la Xunta de Galicia, si tiene bien, o el Gobierno de España, pues más medidas de apoyo a la hostelería como a otros sectores. De momento la ordenanza está en activo para regular las terrazas, pero si hay que bonificarlo o hay que suspenderla, pues se tomará esa medida sin problema. Estamos a tiempo todavía de llevarlo a cabo. Siguiente pregunta. Bien, bueno, pues simplemente comentar que se hacen actuaciones importantes, si hay subvenciones por parte de la Xunta o de la Diputación, pero al final los caminos y los accesos a las casas, pues lamentablemente, señor alcalde, siguen dando vergüenza. Entonces, ¿van a hacer algo a este respecto? ¿Los accesos a las casas de quién, señor Arias? Pues no entiendo la pregunta. En todas las parroquias hay vecinos que nos remiten quejas de que no pueden acceder con el coche a sus casas sin rayarlo por el camino. Los accesos se les echan literalmente la maleza encima. No en una parroquia, en todas. Le puedo dar ejemplos de
todas y cada una de las parroquias. Entonces, simplemente saber si van a hacer algo al respecto. Bueno, puede contestar a Concelleira de Servicios, pero bueno, creo que tampoco non é para tanto, pero bueno, señora García, informe. No, yo contesto que no sé a qué camino se refiere. Ahora mismo creo que es el primer año que vamos tan bien de tiempo. Sí que ahora, a partir de este mes, es cuando empieza a crecer todo, como siempre, todas las primaveras, y lo sabe porque ha estado también gobernando y sabe que en esta época de primavera crece más. Pero ahora mismo, no sé, si me dice los caminos, los revisaremos, pasaremos, pero a mí no me ha llegado ninguna queja. Hay una línea verde, mi teléfono del vecino, ni una queja de ningún camino de que esté impracticable. Si quieren me da la relación o me dice, pero yo los reviso, además continuamente, y no lo veo. Muy bien. Siguiente pregunta, señora Arias. Sí, simplemente contesta la señora García. Pues señora García, los vecinos a mí me paran y me comentan, no sé por qué a usted no, se dejará ver poco. Le invito a que tenga más contacto con los vecinos y así, pues evidentemente, se lo contarán igual que nos lo cuentan a los demás. Bien, la siguiente pregunta, quisiera saber, nos han llegado quejas y comentarios de que se están realizando trabajos en la zona de la playa, pero que se realizan en algunas ocasiones incluso a la 1 de la mañana, a las 2 de la mañana. Si nos pueden confirmar si esto es así y a qué se debe este horario, si hay una razón, una motivación. Pues, señora Arias, bueno, contesta Eva. Sí, solamente ha sido 2 días porque se ha hecho una limpieza exhaustiva de la playa, ahora para la Semana Santa. Lógicamente la maquinaria no puede entrar cuando hay gente paseando por la playa, así que se ha hecho estos 2 días nada más. Si a alguien le ha molestado, pues disculpe las molestias, pero en la playa no hay casas allí alrededor, o sea que entiendo que no ha sido molesto. Pregunta, señora Arias. Sí, pues mire, señora García, sí ha sido molestia porque, por ejemplo, una persona que va en las listas del Partido Popular vive al final de esa playa. Por ejemplo, por citarle, hay familias que sí viven, entonces sí les ha molestado y sí querían tener una explicación. Usted me da la explicación, puede ser aceptada o no aceptada, pero no me diga que no hay gente a la que le ha molestado. Y la gente vive, las casas no están vacías. Es verdad que la zona de la playa no está tan poblada en invierno como en verano, pero aún así, si hay vecinos a los que les molesta, esos vecinos se merecen una explicación, todos ellos. Bien, la siguiente pregunta... Bueno, simplemente comentar si la nueva RPT está recogido que los trabajadores del concello tienen que ir a colocar las pancartas para las manifestaciones que ustedes proponen, porque hemos visto a trabajadores del concello colocando las pancartas animando a las manifestaciones. Entonces, ¿está recogido en la RPT? ¿A qué se debe? Señora Arias, las manifestaciones que se realizaron las convocaron los sindicatos y todos los concellos. El apoyo era de los concellos. Sabemos que el Partido Popular pues, en este tipo de cosas anda bastante desubicado, pero entre los organizadores que estaban los sindicatos, también estaban las empresas y estaban los concellos también apoyando las manifestaciones y como ello también por los trabajadores municipales se les pidió que se la pusieran y sin problema ninguno la pusieron la pancarta, como muchos otros concellos que sin problema ninguno, porque los concellos eran parte de los colaboradores y organizadores o cooperantes de dicha manifestación para llevar a cabo pues, las reivindicaciones que se estaban realizando. ¿De acuerdo? Creo que hay concellos, empresas, sindicatos, partidos políticos, creo que todos tenemos que aunarnos y luchar por el bien de esta comarca, de estas comarcas que están bastante tocadas actualmente. Pues mire, señor Ladra, evidentemente yo no voy a ser quien no dé apoyo a las manifestaciones. Yo le estoy hablando del acto de colocar las pancartas por parte de los trabajadores del concello. Simplemente no le hablo ni de apoyar las manifestaciones, ni de que sean pertinentes o no esas manifestaciones, ni de que esta comarca esté tocada o no, que ya sabemos que lo está.
y mucho. Por cierto, con la mirada cómplice del Gobierno de Madrid, que es el que se dedica a hablar de transición ecológica cuando realmente lo que está haciendo es una total desmantelación. No hay ningún tipo de transición. Entrémonos en las nuevas preguntas. Siguiente pregunta. Ya sabemos que el Gobierno del Estado es muy malo, pero bueno. Siguiente pregunta. Humano, pero está mirando hacia otro lado, señor Ladra. Yo entiendo que tengo que pasar a la siguiente pregunta, pero le agradecería, por favor, que me deje acabar mi exposición. Yo no me caracterizo precisamente por extenderme mucho, pero sí me gustaría matizar esto. La comarca está como está por la mirada cómplice de su partido en Madrid. En cualquier caso, le repito, totalmente de acuerdo con la manifestación, con las manifestaciones y con las reivindicaciones para la comarca. Simplemente que los trabajadores del concello se dediquen a poner las pancartas o no, le hablo simplemente de la pertinencia y si está registrado en la RPT, punto. Y paso entonces a la siguiente pregunta. Bien, los parques infantiles no solo se limpian y desbrozan como si fuesen una finca, también hay que mejorarlos de vez en cuando porque van niños. Entonces, como de vez en cuando hay que intervenir en ellos, y no hablo solo del de la Magdalena, sino de todas las parroquias, ¿tienen pensado alguna inversión a este respecto? Y si es así, ¿podrían concretar cuál y dónde, por favor? Señor Rodríguez. Conchi, activa el micrófono, por favor. ¿Está? ¿Sí? Sí. Vale, pues sí, tenemos ya un proyecto que de hecho va en las obras del POS para realizar un parque completo en Pedrado Couto, mejorar la instalación de arriba de la pista y hacer, bueno, un parque nuevo en Pedrado Couto. Por otra parte, en el Parque del Arenal tenemos solicitado una subvención en la que se van a incluir mejoras como es iluminación, accesibilidad a la pista de baloncesto, juegos nuevos, reubicación de juegos nuevos y, bueno, y eso, adecuación del paseo que cruza el parque. Sí, eso en dos proyectos que tenemos hecho y luego sí, intención de seguir mejorando uno por uno de todos los que tenemos. ¿Ya? Muchas gracias, señora Arias. Bien, están pensando en la creación del Centro de Interpretación del Medio Marino, nos parece bien, pero no hay una biblioteca para que puedan ir a estudiar nuestros niños y ni siquiera aulas básicas. Ustedes invierten en cursos de igualdad, nos parece magnífico y necesario, lo apoyamos al 100%, pero sentimos que a veces olvidan que Cabanas es un concello rural. Echamos un poco en falta cursos de cultivos, de poda, de manipulación de productos fitosanitarios. ¿Tienen pensado alguna actuación a este respecto? Señora Arias, bueno, el tema de biblioteca, ahí acabamos de aprobar las mejoras en la escuela laica. Entre ellas va a estar un espacio orientado pues, para el estudio, para zonas de lectura y de biblioteca, a petición de la Consellería de Cultura. Y respecto a cursos, evidentemente sí que ahora mismo pues, hay un parón de todos esos tipos de actividades que teníamos pensado hacer. Hablando con organizadores de cursos, de momento no están muy animados a la realización de esos cursos, pero en el momento que podamos y los aforos de los cursos también nos lo permitan bien, al igual que en otras actividades que estamos barajando a nivel cultural y a nivel deportivo, sí que es verdad pues, que ahora mismo por las restricciones son bastante complejas y la realización de actividades incluso para empresas y que sean bueno, pues, beneficiosos para las empresas es complicado. Pero en el momento que podamos empezar a dar cursos y actividades, pues, estamos preparando todo para cuando sea viable de manera segura y correcta, realizarlo sin problema ninguno. Señor Varela,
tenía pedido la palabra. Sí, por facer un matiz, que haxa en marcha un centro de interpretación do medio mariño ou que haxa actividades de igualdade non ten nada que ver con que tenemos un concello rural. De feito, non todo, porque se xa un concello rural hai que facer actividades tradicionalmente rurais, como pode ser, como comentaba, un curso de fitosanitarios. Precisamente, ou pode contestar a Consellería de Igualdade, fixeronse actividades orientadas a mulleres que viven nun entorno rural con ese matiz de igualdade. Non todo é simplemente porque é rural se xa campo, non simplifiquemos. Siguiente pregunta. Bien. Sí, no, simplemente matizar, repetimos, nos parece perfecto todo lo que tenga que ver con la igualdad. Yo no solo como concelleira, sino como mujer lo apoyo al 100%. Lo que digo es que si bien somos un concello rural, y no pretendo simplificar, pero sí que es verdad que el grueso de nuestras actividades deberían ir orientadas al grueso de nuestra población, simplemente, y que en estos momentos lo echamos en falta. Y de ahí la pregunta y saber si se van a hacer actuaciones a este respecto. Aclarado este punto, nada más. Pero entendemos que al margen de dar cabida a otras actividades, tenemos que, evidentemente, centrarnos en qué tipo de población tenemos en un porcentaje mayor y cuáles son esas necesidades, simplemente. La siguiente pregunta... simplemente saber en qué quedó la denuncia al Concello por el fallecimiento desgraciado de aquella señora en agosto del 2019 a causa de la caída de una rama de un árbol. Si hay algún tipo de avance con este tema, ¿en qué ha quedado? Perdón, hay una reclamación patrimonial, como era previsto que la hubiese, y bueno, pues el seguro pues, solicitó pues, cierta documentación, se le facilitó y en eso estamos, a la espera de la resolución del seguro para el pago de dicha reclamación patrimonial. Bien, simplemente avanzar con dos sugerencias. Las preguntas han finalizado. Bueno, pues hay un montón de tierra caído en Camiño Tras da Vila desde hace algo más de un mes y simplemente pues sugerir que por favor actúen con rapidez con respecto a este tema porque, como digo, llevan más de un mes, hemos recibido numerosas quejas al respecto y bueno, simplemente comentarlo. Y por otra parte, o Camiño da Preguiza, esto es algo que recurrentemente traemos a pleno, es un absoluto peligro, el suelo está cada vez más rajado y visto que no hay previsiones de reparación seria, digamos, por lo menos a corto plazo, simplemente sugerir que por favor de manera que la gente no pueda pasar. Sabemos que ahora mismo está más o menos vallado, pero también sabemos que la gente se lo salta, la gente no hace caso, pasa y bueno, es un absoluto peligro. Ahora, lo que hay ahora mismo no va a impedir una desgracia que cualquier día puede suceder, esperemos que no, por supuesto, pero lo cierto es que la gente se lo salta y simplemente sugerir que por favor la zona se vaya de una manera que impida absolutamente el paso. Nada más, gracias. Non sei se a concelleira Concepción Rodríguez quere para matizar dúas cousas que lle poden interesar respecto aos seus robos. Sí, sí. ¿Se me oye ya? ¿Se me oye bien? Sí. Bueno, vamos a ver, señora Arias. Si é verdad que en Camiño Tras da Vila hai unha terra na cuneta importante, está notificado a persoa propietaria do terreo que é a que ten que retirar e en breves o vai a facer. Isto, bueno, pues o vai a facer en breves. Por un lado. Por outro lado, o Camiño da Preguiza, si bueno, está moi ben a suxerencia de cerralo, pois bueno, pois melloraremos o cierre. Pero, por outra parte, se está encaminhada, temos solicitado unha subvención, xa esperamos que nos la den para axudar a empezar a realizar esas obras inmediatamente, canto antes. Nada máis. Moitas gracias. Pois, siguiente turno, señor Sardiña. Comezamos as preguntas. E ben, imos coas preguntas escritas que tiñamos presentadas.
que son preguntas xa reiteradas que se veñen, bueno, son reiteradas do pleno do mes de novembro de 2020 e que se presentaron daquela oralmente. Vimos que non se contestaron no pleno de xaneiro de 2021 e agora, pois, o que fixemos foi poñelas completa, é dicir, as completas para este pleno, para a súa resposta neste pleno, non? A primeira, bueno, como xa era un tema que estaba aí pois, exposto a primeira, que lle preguntábamos era o responsable de urbanismo, que se fai referencia nunha contestación que fixo no Facebook o expediente número 699/2020 de colocación dun poste en Camiño de Vilachá, en Laraxe. Ben, quere que vaya contestando unha a unha ou prefere facer a exposición completa da pregunta? A unha non hai ningún problema. Ben, o primeiro de todo, pues, reiterarlle ao señor Pérez Sardiña que non vou entrar na súa pretensión de fiscalizar as redes persoais dun concelleiro desta corporación porque entendo que non son obxecto do debate neste pleno. O segundo, na súa pregunta escrita estaba mal referenciado o expediente, citaba o expediente 669 que fai referencia a un tronque de augas, bueno, que non garda ninguna relación coas preguntas. Tomei a liberdade de corrixir o erro e buscarlle a información referente ao expediente que entendo que se refire, que é o 699/2020. E a pregunta é se fai referencia nesa contestación do expediente número, xa dixen 699/2020, seguramente que se me trastocou, ou mellor ao teclealo. Fai referencia nesa contestación ao expediente número 699/2020. A ver, vostede nas súas redes sociais pode facer o que queira. Agora, vostede está referindo a un asunto municipal, estáme chamando a min sobre un asunto que eu fago o meu labor de fiscalización, evidentemente, e vostede, pois, nese comentario, fai unha crítica sobre ese labor de fiscalización, que non compartimos, evidentemente, pero que motiva, pois, non só estas preguntas, senón tamén as dúbidas subseguintes, claro, porque, non sei, non se trata de fiscalizar. Vostede comentou nun muro onde eu comentara brevemente e eu vin a súa contestación como vostede veu a miña. Entón, non sei a que ven esta cuestión de non querer non responder no pleno. Insistimoslle, fai referencia nesa contestación a ese expediente, concretamente? Eu agradeceríalle que se vostede presenta unha pregunta escrita, que se ateña ao que fai na pregunta escrita. Estou non facendo. Estoulle dicindo que non lle vou entrar no xogo de falar de redes sociais neste pleno. Estou facendo unha pregunta concreta. E se quere as seguintes preguntas, eu respondo en referencia a ese expediente 699/2020 na miña publicación de Facebook, e esta é a única cousa que vou dicir sobre as publicacións nas redes sociais. Eu non referenciei ningún expediente. Vostede non referenciou, pero eu pregúntolle se nesa contestación que fixo, evidentemente, está relacionado con este expediente. Creo que non me está contestando. Pases, a seguinte pregunta, xa lle contestou o concelleiro? Non me contestou. Bueno, creo que foi bastante claro, xa lle dixen que, bueno, se a vostede non lle gusta a resposta, xa lle dixen outros plenos. Ten que gustar, vostede ten que dar unha resposta concreta. Estou dando unha resposta, non lle vou a comentar cousas das redes sociais. Vale, esa é a resposta, non? Ben. Seguinte pregunta, gostaría de saber se na resolución que figura no expediente mencionado ou en calquera dos outros se autoriza a colocación dun poste telefónico nas coordenadas UTM 56 75 68 menos 48 105 19. Ben, pois tomando como referencia ese expediente 699/2020, que é o que entendo ao que se refire coa súa intervención, pois comentarlle o informe do arquitecto municipal que data do 13 de agosto de 2020 relativo a ese expediente, pois subscribo o seguinte, que lle paso a ler literalmente. Como conclusión do presente informe e tomando como base todo anteriormente exposto, informas en sentido desfavorable ante comunicación efectuada por Telefónica de España S.A., debendo requirirse do interesado para a continuación da tramitación do expediente o seguinte. Deberá efectuarse solicitude de licenza urbanística para as obras de soterramento de ampliación pretendida a infraestructura de telecomunicacións. Deberá presentarse proxecto técnico de obras ordinarias de urbanización firmado por técnico competente. Deberá solicitarse autorización municipal para ocupación do dominio viario. Esa é
o que pon ese informe municipal. Eu insisto ya na pregunta, porque a pregunta é moi concreta. Autorizas a colocación dun posto telefónico nas coordenadas UTM 567568 menos 48.105.19? Señor Sardiña, máis claro non podo ser. Linlle textualmente o que dio o informe do arquitecto. Creo que o informe é claro. Se vostede o quere entender, o entende. E se non, esa é a resposta. Máis claro non pode ser esa resolución dese arquitecto municipal. Sobre ese expediente, ¿no? Entendo. Pero eu estou dicindo que no expediente mencionado ou en calquera dos outros. É a súa resposta, vale. O concelleiro di que se lle enviou un requirimento á empresa. Podeme indicar cal é o requirimento para retirar o poste sen licenza? Ben, di que vostede que o concelleiro enviou o requirimento á empresa, dixen eso, non é certo que eu falase de requirimentos, pode comprobalo na grabación do pleno, que ademais é pública. As instruccións á empresa están na denegación de autorización que se lle fai, comunicado ao 14 de agosto de 2020. Sobre os expedientes que vostede, sobre ese expediente concretamente que vostede fai referencia, non? Entendo. Sí, xa lle dixen que iba a tomar como referencia o expediente 699/2020, porque o expediente que vostede citou na súa pregunta escrita facía referencia a un entronque de augas que entendo que nada ten que ver co asunto sobre que van as preguntas. Tomei a licencia de buscar un expediente similar. Sí, vostede sabe, os expedientes que eu consultei, evidentemente, ese é un erro de feito, non ten problema a hora de teclear unha letra, un número ou outro, non? E a última, sobre esta cuestión, cal é o número concreto do expediente de reposición da legalidade e a correspondente resolución á vista de que ese poste carece de licencia municipal? Ben, como lle respondín na pregunta anterior, non é certo que se falase de requerimentos. Repito, as instruccións á empresa están na denegación da autorización comunicado a 14 de agosto de 2020. E, por último, simplemente lembrarlle que desde esta concellería se segue a traballar coa empresa instaladora, ao igual que se traballa co resto de empresas de telecomunicacións para buscar alternativas para dotar de internet de alta velocidade a esa zona e a todo o resto do concello. Como tamén xa se comentou en varios plenos. Que moi ben, que non hai resposta, vale. Preguntas, cuestións orais. Por este tema sí que llevamos a volver a preguntar, evidentemente, pero xa máis claras. Despois faremos unha suxestión. A primeira pregunta oral é relativa ao Camiño das Cavadas, porque recibimos, como recibiu tamén a concelleira do Partido Popular, a portavoz do Partido Popular, recibiu queixas sobre este camiño, nosotros tamén recibimos moitas queixas pola situación en que quedou este terraplén, que nos comentaron que caeu o pasado 12 de febreiro do presente ano. Ese 12 de febreiro avisaron os veciños da caída dun arribadón de terra e árbores sobre o Camiño das Cavadas, que bloqueou durante mes e medio aproximadamente ata o día de hoxe o 50% do vial e tamén a recollida de augas que hai aí. Non estivo sinalizado, polo que podíamos comprobar, únicamente só se colocou unha cinta e situase xusto por riba das saídas de dúas vivendas pola parte esquerda baixando e unha pola parte dereita baixando. Ese de medios despois, aproximadamente este venres pasado, este xoves pasado, vimos como un veciño rozaba e cortaba as árbores dese desplome de terra e tamén as silvas, porque estaban sen cortar. Non entendemos como pode pasar todo este tempo tan abandonado, cunha sinalización moi deficiente da zona, porque evidentemente isto é un paso que quedou estreito prácticamente para un só coche en subida ou baixada, non vimos máis que unha cinta.
Realmente temos o reportaxe gráfico correspondente e gustaríanos saber que, bueno, son tan amables de explicarnos que fixeron neste tempo para retirar a terra do camiño, porque é un obstáculo evidente á circulación viaria e requeriría pois, unha actuación de carácter urxente. Entendemos como un mes e medio despois pode seguir así. Por iso, pois, gustaríanos que nos explicar. Señor Rodríguez. Unha explicación un pouco máis completa que con anterioridade. Ya está, non? Xore. Bueno, pois, no momento que caeu o terreplén, nos informamos, fomos ali, se fora unha cousa pequena, de estar na cuneta, os servicios municipales se retiraban sin ningún problema. Bueno, eso é un terreplén que está non está taluzado, está recto e caeu a plomo. Ese terreo ten un dono, entonces o dono pois, tense que facer cargo. En primer lugar, pois, se requeriron dos servicios municipais técnicos un informe da zona, se abriu un expediente e se notificou a persoa propietaria dese terreo. Retrasouse un pouco porque esa persoa pois, tiña unha dirección na que non vivía, non deixou señas, e houve que facer un pouco de investigación e dar con ela. Está notificada xa e o vai a retirar pois de inmediato. Nada máis. Señor Sardiña, siguiente pregunta. Sí. Entón, a vista da súa resposta, eu quería que nos explicasen, como goberno local, como 300 metros máis abaixo, no mesmo camiño, caeu tamén outro ribadón, desplomouse. E pola información que temos, pola presencia que tamén fixemos ali, tamén comprobamos que esa terra que caeu, outro ribadón, privado, que foi rozado por veciños non hai moitos anos, pois foi retirado inmediatamente polos servicios municipais. Entón queríamos unha explicación de por que se tratou dunha maneira nun sitio e outra noutro. Non sei moi ben a que ribadón se refiere, me supoño que será un poste de eléctrica. La señora García quería comentar. La señora García, sí, mejor. Eso non es consciente, Conchi, perdona, porque eso non foi os servicios municipales, eso foi porque se fixo cargo a empresa eléctrica porque era un poste que se moveu ao caer a ribadón e fixose inmediatamente cargo porque é responsabilidade súa. Vale. Na zona de Lousido tamén presenciamos como outro ribadón de terra pois semidesplomado dun particular foi retirado polo tractor municipal antes de caer totalmente o camiño. Seguiuse ese procedemento neste caso? Señora Concepción ou señora García. Sí, nese caso non é o mismo que este, porque nese caso non se retirou totalmente esa terra, solamente se quitou un pouquiño que había que invadía a vía pública e ese sí que se podía quitar. Neste caso son toneladas de terra que hai que contratar maquinaria e, lógicamente, se notificou ao propietario. Foi o tractor municipal e Lousido, vino volver coa terra. A terra tampouco non é que fose, a ver, sería 2 veces o mellor a que están nas cavadas, pero tampouco era tanta... non entendo a diferencia en canto a tramitación dunha queixa e da outra. Vou explicar. Señor Sardilla, xa está. É outra pregunta, ou é que non entendo? Que non entendín a resposta. Que simplemente se retirou un pouco de terra que había na vía, non se quitou todo o terreo. O terreo, o resto da terra quitou no propietario tamén. Sí. Vale. Bueno, eu vin máis, non era un pouco, que era un tractor de terra, pero bueno, municipal, ademais. Señor Sardilla. É o meu comentario, non podo seguir. Non se poñan nerviosos por ese tema, home. Ademais, tamén concretamente, bueno, isto de andar recollendo terra, tamén caeu, pois, despois de que lle lo advertín en plenos, hai xa bastantes plenos, no ano pasado, a principios do ano pasado, a caída ou desplome do arribadón do Concello sobre o camiño do Mesón. Pódenos explicar por que tardaron tanto en actuar aí, e se van facer algo á vista de que seguen a caer pedras, terra,
por unha mala compactación do que hai ali, evidentemente ese tipo de terra está moi exposta ás humidades e a pedra tampouco é consistente e vai seguir caendo. Entón, entendemos que aí tamén se requeriría outra actuación maior da que fixeron. Señora García. Sí, no, porque eso sí que foi de urxencia, porque me cadrou a mí que estaba, non se tardou nada, porque se chamou e ao día seguinte estaba eu, para que non evitara caerlle encima ao veciño que vive enfrente. Eso sí que é verdad que hai unha elevación moi grande, se consultou cos servicios municipais a ver se actuábamos máis poñendo unha malla ou outro tipo de contención. O que nos indican de momento é que podemos esperar a que creza a vegetación e que mentras a ver se cubre esa zona, se vemos que sigue caendo pedras, pois lógicamente haberá que poñer unha malla ou algún tipo de contención. Moi. Puntualizar estas cuestións de que non se tardou nada, non sei o que entenden vostedes por non tardar nada. Desde que yo lo advertín, aproximadamente pasaría un ano. Dende que caeu, se desplomou ese anaco de terra da parcela do Concello, da Casa do Concello, pasaron aproximadamente 15 días, que nós temos constancia, con fotografías, sí, señora García, sí que temos constancia, con fotografías igual que nos casos anteriores. Sinceramente, sí que tardaron 15 días en recoller esa terra porque estivo a exposición pública e comentaron moitos veciños, entre eles o veciño que se veu afectado ali tamén, pero moitos máis que nos corroboraron esa situación. Entón, bueno, sugeriríamosles que, nese sentido, que actúen con máis celeridade ante estas incidencias. A Rúa da Preguiza xa está preguntado, tamén tiñemos para o noso interese, pero xa nos aclararon suficientemente esta cuestión. En canto a iluminación na Nacional 651, tamén fixemos varias observacións no pleno. Fixémolas de con carácter xeral porque eran moitos os puntos que tiñan dificultades, en canto á situación da iluminación que estaba apagada. E, concretamente, a pesar desas observacións que lles fomos facendo durante os 2 anos, quero lles manifestar que houve un accidente múltiple á altura da Opel provocado por un porco bravo e pola falta de visibilidade. Foi un factor determinante no accidente, porque non se vía, o primeiro coche accidentouse, o porco seguiu un pouco pola estrada e ao final acabaron 3 coches máis implicados. Suxerimos neste sentido que actúen tamén nesa zona e que busquen os problemas que hai. Tamén hai outra cuestión semellante nas Modias, que nos foron achegando tamén a través de fotos distintos veciños que no túnel do tren que vai a continuación das Modias non hai luz, non había luz, tampouco funcionaban todas as farolas e agardamos que xa pasasen por ali ou que fixesen algo para resolver estas cuestións en relación ás Modias. Isto en canto á iluminación pública. Despois tamén, sí. Señora García. Sí, perdón. No, sí, mira, lle explico. Na Nacional, ali enfrente do geriátrico, creo que se refire, onde fallou o alumbrado, xusto coincidiu un viernes, inmediatamente se pasou aviso, se foi mirar, non se pudo solucionar porque tuveron que levantar un poste porque había un cable cortado e por eso tuvimos que esperar hasta o primeiro día que laborable, que foi o lunes. Inmediatamente, ese mismo día quedou solucionado. Sinto que houve un accidente, pero creo que os coches tamén teñen luces pola noite, hai moitos tramos de carretera, non somente en Cabanas, en moitos máis concellos que non hai luz, e non creo que se haya provocado porque non houbera esa farola en ese momento. Nas Modias son consciente, tamén me deron queixa, sí que hai verdad que hai un tramo que onde hai moi pouco iluminación, xa está pedido un orzamento para colocar ali algún tipo de farola ou báculo e darlle iluminación a esa zona. A ver, eu dígolle que é un factor determinante da iluminación porque evidentemente veñen do Rego da Moa, un coche que subía, que foi o primeiro que chocou, viña do Rego da Moa, concretamente, claro, ves de ter a luz e de repente apágase e a reacción ocular non é a mesma, é dicir, o que esperas é unha cousa e atopaste con outra, entón aí hai unha fracción,
ou varias faccións que evitan ou que cegan un pouco esa situación. Non somos capaces de estar rápido, de feito, a iluminación pública ten que ter unha continuidade ou cando menos ten que ter unha... Non pode estar encendida unha luz si, outra non, que eu teño visto tamén Bueno, casos xa lle desde... expliquei o que pasou, que foi un viernes e o lunes estaba solucionado. Eu estou falando concretamente a altura da Opel, que foi onde se produciu o accidente. En ese sentido, pues, agardo que se resolva esa situación. Despois, tamén no camiño de Chamos, aproveitando, querolles facer notar que a existencia dunha sebe vegetal no cruce do camiño de Chamos e as Modias, pois impide a visibilidade. De feito, pois é bastante perigoso tanto para os peóns como para os coches que saen das Modias. En ese sentido, pois tamén lles pido que actúen nesa zona para garantir a visibilidade da vía. Ademais, tamén temos unha petición dos veciños do Camiño do Cadaval que nos piden a reparación dos furados que se están abrindo nese camiño. Deben estar relacionados cun saneamento ou con algo porque parece como se estivese oco por debaixo. Entón, aí nese Camiño do Cadaval, aí na torre de San Martiño, concretamente, na parte de abaixo, é dicir, estou falando da zona que está contra a Estrada Nacional, que aí concretamente hai problemas con esa que se está desfacendo. A reportaxe gráfica pode ir a chegar en calquera momento. Despois tamén queríamos preguntar cando teñen previsto facer a segunda fase das reparacións no camiño de Xicos e tamén cando prevén reparar ao camiño de Súa Serra, que tamén está nunhas condicións un pouco complicadas. Señor Rodríguez, se quere informar. Pois, próximamente. Vale. Ademais, levamos 2 anos de mandato, como xa lles manifestei tamén con algunhas cuestións anteriores. Queríamos preguntar cantas vivendas conseguiu conectar o goberno local a novos proxectos de saneamento desde xuño de 2019. Señor Sardiña, bueno, tomamos a nota da pregunta e lle contestamos no seguinte plano. Vale, é verdade. Despois, en canto ao Plan Xeral de Ordenación Municipal, tamén queríamos preguntar cal é o seu estado de tramitación. Sí, estamos pendente de que nos fixen unha reunión con Augas de Galiza. Entón, entendo que ainda non fixeron aí. Vale. A benización, bueno, tamén queríamos preguntar pola última proxecto que anunciaron nos medios de comunicación, porque esta pasada semana anunciaron un proxecto para reformar unha beirarrúa da Nacional 651 ata o camiño das Cavadas, aproximadamente, polo que poden entender. Descoñecemos as propostas deste proxecto e non tivemos comunicación oficial del por ningunha vía. Por iso preguntámoslle ao goberno local en que consiste este proxecto de avenidización ou que sexa do areal, é dicir, o tamaño desa beirarrúa, non sei, se nos poderían explicar. Bueno, todavía vaise realizar próximamente, vamos a solicitar unha subvención a través da Diputación da Coruña para poder financiar parte dese proxecto. Como xa comentei en algunha ocasión en outros plenos, de que estábamos traballando con os técnicos municipais en elaborar un proxecto e unhas memorias para a realización dun proxecto que vería desde melloras desde a rotonda ata, bueno, ao final fixamos a primeira parte hasta o Comisano, por o lateral dereito. Bueno, é unha remodelación total de saneamento, auga, vánculos de iluminación, novos pasos de peóns, aceras accesibles, bueno, levar a cabo a humanización que non se dá feito por parte da administración, irla facéndonos a troceada para ir dando solucións á cidadanía, porque evidentemente o Concello e a parte urbana deste Concello ten dereito a seguir crecendo e desarrollándose, e esa parte importante, a parte do areal e da accesibilidade, melloras da seguridade vial, iluminación, que tamén é unha cousa que vostede facía
recurrentemente que é verdade que hai necesidades de mellora da iluminación. Bueno, pues nese proxecto pues, irá recollido todo, de acordo, sen Sardiña. Eso sí, esta obra, que é unha primeira parte do que se debería de desarrollar cara ao futuro, é o marxen dereito dende a rotonda de Cabanas ata o Comesano, de acordo? Despois, a continuación, solicitamos por escrito pois, a prórroga automática da validez dos cartóns de aparcadoiro para 2021. En principio non tivemos contestación expresa desta solicitude, pero comprobamos que, bueno, anunciaron no Facebook que quedaban suspendidas as solicitudes. En calquera caso, vimos nas últimas semanas decretos relativos á renovación de cartóns de aparcadoiro. A vista desta situación, por preguntas dos veciños e veciñas, en que situación se atopan os trámites de renovación de cartóns de aparcadoiro no Concello de Cabanas? Pois as renovacións vía telemática se poden seguir facendo sen Sardiña. Estos días veo a persoas maiores que viñan un pouco confundidas porque obviamente non teñen redes sociais para enterarse ben de todas estas novas. O cerro perimetral tampouco a xente non salía moito de casa, tampouco non se enteraba moito sobre todo a xente maior non se enteraba moito desas medidas, non? E a xente maior, sobre todo, sí que cando viñan, pues, se intentaba recoller a documentación e se lle facía, de acordo? Polo demais, de momento, pues, están suspendidos, próximamente sí que volveremos a facer as renovacións de cartóns con normalidade e as altas novas de cartóns tamén. Vale. Ben, en relación a relación de postos de traballo no Concello de Cabanas, que están en tramitación, tiñamos que comentar o seguinte. Despois temos a pregunta. A primeira relación de postos de traballo do Concello de Cabanas entrou en vigor o 11 de maio de 2010 e custou algo máis de 3.000 euros, cando a Diputación da Coruña pois, pagaba as RPTs dos concellos exactamente como unha empresa que o fixera daquela o Concello de Cabanas. Mesmo, esta primeira RPT oficial estaba baseada noutra anterior da Universidade de Santiago de Compostela, pois que tanto o Partido Popular como a agrupación de PPRI pactaran sepultar por revolucionaria, o equiparar funcións con soldos e parar a onda privatizadora de servizos públicos. O 28 de maio de 2019, o Concello pagou pois 2.420 euros a unha empresa pola última modificación puntual daquela primeira relación de postos de traballo que houve, non? Sen embargo, pois, en outubro de 2019, unha nova empresa comezou a prestar o servizo de modificación e actualización da relación de postos de traballo do Concello de Cabanas. Foi contratada directamente e sen procedimento negociado en 13.320 euros por decreto da Alcaldía 432-2020 de 7 de abril de 2020. Poderíanos explicar ao Goberno as principais modificacións e actualizacións previstas na relación de postos de traballo que están tramitando? González. Sí. Bueno, en principio, o documento de relación de postos de traballo está en rexistro, se pode comprobar. Xa está o borrador, próximamente iniciaremos o que son xa as mesas de negociación cos sindicatos, que, como saberá, hai que convocar as mesas de negociación e, en principio, o que se fixo coa RPT foi unha modificación prácticamente total e se fixo unha nova valoración de todos os postos de traballo. Había unha serie de postos de traballo, sobre todo no relativo ao persoal laboral, que non estaban ni siquiera valorados, non tiñan puntuacións e se traballou dende o principio con
tanto coa empresa como con todos os traballadores e traballadoras do Concello na elaboración das fichas de funcións e estamos xa no proceso de iniciar probablemente en 2 semanas as mesas de negociación. Moi interesante. Ben, entón estaríamos falando de modificacións. Ben, despois teñamos outra cuestión relativa ao anuncio do pasado pleno ordinario do mes de febreiro, realizado polo Concello, que comprobamos que no Facebook e na página municipal omitiuse que o pleno ordinario de corporación de febreiro viña obrigado por sentencia xudicial firme, en sustitución do pleno ordinario de xullo de 2019 e por recoñecemento de vulneración de dereitos fundamentais a este concelleiro. É a primeira sentenza neste sentido desde o comenzo da democracia en Cabanas, e teño que lembrar que as canles oficiais de comunicación do Concello deben estar suxeitas, en principio, á veracidade e á imparcialidade das informacións, porque unha información parcial dificulta que os veciños entendan o que pasa na corporación. Como é evidente, para nos séguese bastante na liña de mandatos anteriores, nas que os grupos da oposición non tiñan espazo na web municipal, nin existen cando se presentan propostas por escritos. Aquí aprobanse cousas neste pleno e despois non aparece nada en ningún lado, ou rexeitanse e tampouco aparece. É por iso que, para evitar patrimonialismos, nestas anteriores legislaturas que solicitamos a mellora da comunicación municipal co fin de cumprir os mandatos legais e concretamente que no caso do pleno convocado para este pasado febreiro, en sustitución do ordinario de xullo, se faga mención expresa aos motivos desa convocatoria, que son a sentencia judicial firme. Non vemos cal é o problema cando na acta de convocatoria dos concelleiros aparece perfectamente reflectido e despois nas redes sociais e na web municipal non hai ningún rastro de referencia a esa situación. Entendemos que é básica. Varela. Sí, como responsable da área de comunicación, dicirlle que non é certo o que está comentando, pode comprobalo na página web. O pleno foi anunciado ao mesmo xeito que se anuncian todos os plenos, no que se indica cando é o pleno, cal é a orde do día, e se axunta unha imaxe que é a imaxe da convocatoria do pleno, onde pon especificamente o mesmo que reciben as concelleiras e concelleiros desta corporación. Siguiente pregunta, señor Jardín. Sí, eu suxírolle que escriba no Facebook e máis no Twitter e máis na página web, no texto, na página web, non nas imaxes, o que pon na convocatoria. É tan sinxelo como iso. Non foi falta poner unha imaxe, todos sabemos o que pode ser unha imaxe, pero non é a clara. Moita xente non sabe que hai a imaxe ou non sabe ni siquiera pichar na imaxe. Non lle custa tanto caro, poñer as cousas como teñen que ser. Agora, eu estaba me referindo a esa situación, creo que é a real, porque no texto non aparece, e vostede pode dicir tamén as súas consideracións que tamén temos en conta, evidentemente, a hora de facer o seu traballo. Pedimoslle que rectifique nese sentido. Ben, quedábanos tamén unha última pregunta sobre a fibra óptica, que, aquí neste pleno ordinario, como xa é habitual, neste caso tivemos xa algunhas dificultades de conexión, eu xa vin varias veces como quedou a xente conxelada, non sei se eu terei, o mellor, unha conexión segura, porque neste caso tamén temos aquí unha limitación importante. Facemos o que pode e podemos sacrificarnos porque cuns microcortes non pasa nada. Pero queríamos preguntar ao concelleiro responsable, a ver se esta volta non busca un erro, nin busca unha mentira, nin busca cousa polo estilo, se nos conta a verdade de como están os avances que se produciron desde o pasado pleno de xaneiro
en canto a mellora do servizo de fibra óptica. Ben, moitas grazas, señor Sardiña. A verdade é que lle agradezco enormemente que faga esa pregunta. Teñolle que dicir que nos resulta extremadamente gracioso que problemas polos que ninguén se preocupou durante 20 anos, incluído vostede, non, como constante en todo este período, agora que por fin hai un goberno que levanta a man, un goberno que se preocupa, estes problemas pasan a ser problemas acuciantes, e nos que imos tarde, non? E nos que parece que non facemos nada. Pois efectivamente, señor Sardiña, claro que imos tarde. E imos tarde porque ningún goberno anterior se preocupou pola fibra, pero tampouco se preocupou vostede cando estaba na oposición e como sigue na oposición. Lembrolle que a única vez antes desta legislatura no que se fixo unha proposta para dotar a Cabanas dun plan de banda larga para a extensión da fibra óptica foi na pasada legislatura, a instancias dunha proposta do BNG, sendo eu portavoz municipal dese grupo. Si quere, tamén lle lembro a súa intervención naquel pleno, no que vostede dicía que o único que podía facer o Concello era, e cito textualmente, reclamar o servizo e agardar algunha graza por parte das operadoras. A verdade é que iríamos aviadas con vostedes, se esperaran as veciñas e veciños de Cabana por vostede para ter fibra óptica. E dai, desde que chegamos nós ao goberno, ese compromiso deste goberno en pleno e deste concelleiro en particular por impulsar un plan de banda larga que chegue a todo o Concello, tal e como se explicou en reiteradas ocasións, penso que en todos os plenos, nos últimos plenos ordinarios que le van falado en todas as preguntas, e en todas se explicou reiteradamente. Outra cousa que vostede queira ou non entender, porque parece que non me debo expresar ben, non debemos de falar o mesmo idioma. En isas estamos, señor Sardiña, colaborando co resto das administracións para mellorar plans, para poder acollernos a máis subvencións, colaborando coas operadoras, colaborando coa veciñanza para levar a cabo un desfregamento complicado, ambicioso e que xa disfrutan en moitas casas do noso Concello en prácticamente todas as parroquias. E, por certo, quero remarcar, nun tempo récord, tendo en conta que partimos de cero cando este goberno tomou posesión en xuño de 2019. O plan, xa yo expliquei 200 veces, volvo a explicar, están publicadas a relación de entidades poboacionais que a final deste 2021 van ter cobertura, se sigue avanzando mes a mes, estamos chegando, máis veciñas e veciños se poden conectar á fibra óptica. A verdade é que penso que é un plan impecable e que está indo extremadamente ben, e sobre todo mirando da situación na que partimos cando este goberno tomou posesión. Sí. Pois moi ben, agradezolle a súa inestimable insistencia a súa manipulación, evidentemente, das miñas palabras en 2018, creo que foi, porque é o que sabe facer, evidentemente, se non é capaz de publicar unha convocatoria que é excepcional, evidentemente, faina como se fora outra calquera, como se fora algo mecánico, copiar e pegar, non? Ni siquiera chega a iso. Xa copia e pega de anteriores que son iguais, pois de vostede non se pode esperar moito máis, non? Eu que dixen daquela, en 2018, para que quede constancia, dixeno claramente que aludía á situación de internet en Cabanas, as preguntas feitas por En Marea sobre a actuación de internet en Cabanas, que fixemos preguntas, non só fixemos aquela intervención, neste momento está por debaixo dos 20 megas, daquela 2018, pero na realidade, segundo a contestación do goberno, é cada operador de acordo coa súa estrategia empresarial e de mercado quen planifica os investimentos, que se están facendo prioritariamente en zonas urbanas. Pero aquí estamos nunha zona de cruces de cableado e non debería ser problema, inda que Movistar neste momento non ten previsión. En momento non coñecíamos unha previsión por parte de Movistar. Mire usted do que falábamos, para non interesarnos polo tema. A previsión do goberno é que en 2020 ter acceso de 30 megas. E con esta falta de iniciativa do goberno central, o que se pode facer dende aquí é acordar reclamar este servizo e agardar algunha graza por parte das operadoras. Iso foi o que lle dixen eu naquel momento, que vostede, evidentemente, non se sumou, segue manipulando as miñas palabras como lle parece mellor, o que parece habitual nas súas intervencións. Lamentamos que non entenda a colaboración, non entenda as preguntas no bo sentido da palabra, o que se dedique xa o que fixo sempre, é dicir, que non é co Partido Popular e co señor Sardiña, senón é o señor Sardiña, cos veciños tamén, agora tamén, a través das redes sociais. É a súa actitude diante da vida, entón non entendo nada. Pero que sí que lle quería dicir é que nos sorprende moito que
que en 2020, en maio concretamente, Telefónica presentou o proxecto de PEBAN para a adaptación da fibra óptica. Ese mesmo proxecto foi aprobado precisamente o 27 de xaneiro de 2021 a través de decreto. Estamos falando de máis de 6 meses de tramitación. Non lle estamos dicindo porque non nos dou tempo, simplemente preguntamos cales eran os avances. Non lle estábamos dicindo se tardaba moito ou pouco. Entendemos que aí o Concello sí que pode acelerar algo. E vostede está aí e creo que vostede é o que lle estamos demandando que acelere eses trámites. Non entendemos como tardou ata novembro Telefónica en presentar unha autorización que debía faltar no expediente, que non se debe detectar ata o último momento, e que, ainda por riba, despois de novembro, de presentar esa autorización, e a propia operadora demandar unha celeridade por parte do Concello, o Concello ainda deixou para xaneiro de 2021 a aprobación dun plan, dunha fibra óptica que, polo que nos consta, polo que a mí me consta, e os veciños xa nos comentaron, si xa vou rematando, señor alcalde, moitas grazas pola intervención. Evidentemente xa estaba instalada, incluso antes de estar aprobada a través de decreto. Polo menos a fibra estaba tirada, porque nós falamos con traballadores que estaban facendo ese traballo. Evidentemente temos unha relación de núcleos que están que creo que está obsoleta. Termine, porque non me pregunta nin error, nin nada o que está dicindo. Estou formulando unha sugestión. Non me está formulando, está dando un meeting. Sí. Vaya terminando. Mire, por favor, faga o favor de respetar un pouco os seus compañeros de corporación. Vaya terminando, señor Sardiña. No, vaya respetando os seus compañeros de corporación. Eu te respeto, pero... Non está a facer. Non o está a facer. Neste momento non o está a facer. Veña, termine. Non está a facer. De verdade. Estou falando sobre o tema, non me estou saindo do tema, estou falando sobre o mesmo. Estou preparando o que é a suxestión, evidentemente. Non fai falta 5 minutos de intervención. Pois é un tema relativamente importante. Acaba de ver como o seu tenente de alcalde me acaba de achacar que non trato estes temas ou que non me interesan ou que tal, e de feito estou demostrando que sí que me interesan e que sí que me preocupo por miralos, estudalos. Outra cousa que a él se lle moleste ou utilice as súas argucias para tratar... Vaya ao grano, señor Sardiña. Sí, eu estou explicando por que teño que falar así e por que teño que explicar as cousas. Senón é que parece que, claro, se falas pouco, mal, se falas moito mal. Se todo... Nos plenos estamos para outra cousa, estamos para escoitarnos, non estamos para andar interrompéndonos, vale, señor alcalde? Ben, en esta liña, comentando que o que estaba falando dese evidente suxestión de que teñen que acelerar os trámites, ou deberían, tamén lle estaba comentando a cuestión dos núcleos que aparecen nese primeiro copia-pega que fixo o Concelleiro das Tecnoloxías, de núcleos que estarían incluídos nesa segunda ampliación da fibra óptica, despois da primeira, que foi concretamente no Pereira, na zona de Val. Agardo que a fibra óptica vai chegando. Aquí, a pesar de ter fibra óptica a uns 300 metros, non a temos, non estamos na relación de núcleos do Concello, concretamente, e como a nós hai máis núcleos que lles faremos chegar, que non están incluídos nesa relación, e que agardamos que o goberno local nun vindeiro pleno apoie unha proposta nesta liña e suxerimos que o fagan para poder incluir núcleos que non foron incluídos inicialmente nesa relación e que sí que deberían de estalo á vista do proxecto. Simplemente con ver o proxecto xa se podría facer esa inclusión e non o fixeron, como lles digo, aprobando un proxecto que xa estaba obsoleto e que había que revisar mínimamente. Eu agardo que traten este tema con un pouco máis de rigor, que falen dos demais concelleiros, que non poñan palabras que non dixeron, que expliquen as súas palabras no seu contexto e suxírolles que tamén respeten as intervencións dos seus compañeros de corporación. Nada máis, moitas gracias. Unha cousa máis, señor Sardiña. Sí. Señor Varela. Sí, simplemente dicirle ao señor Sardiña que non vou entrar en descalificacións persoais, parecenme fora de lugar. Bueno, non lle vou entrar no seu xogo, sei que lle gustaría. O traballo está aí para ver. No único que ten razón vostede, na única verdade que dixo na súa intervención, meeting, acto político desta tarde, é que esa lista está obsoleta. E é certo, está obsoleta porque se conectaron máis núcleos do previsto froito precisamente do traballo deste goberno e deste concelleiro en particular falando con diferentes operadoras para aproveitar despregamentos e chegar a novas casas.
Entón, fronte a mentira, manipulacións, xa lle digo, non lle vou entrar. Pode presentar as propostas que queiran. Non vai ser nada novedoso no que xa está traballando este Concello. Como xa se indicou, non sei, 2, 3, 4 ou 5 veces, o obxectivo deste goberno é chegar ao 100% dos núcleos deste Concello a través de fibra óptica, en algúns puntos que non vai ser posible a través de redes 5G a finais de 2023. Un horizonte ambicioso porque é bastante rápido. O que hai actualmente publicado é o 21 e o resto de núcleos están previstos, pero ten que saber, se non o sabe, a mí non ten que saber de todo, non? Pero un desplegamento de redes para chegar a certos puntos hai que chegar antes a outros, non? O galla poderá ser despregar unha fibra e xa está, hai que ter moitos condicionantes e a extensión de rede é un traballo lento e vamos moito máis rápido do que se debería. E estamos urxindo a ir moito máis rápido do que debería. E, de feito, fala vostede de conexións de 2, 20 megas, 30 megas. E dicirlle que onde estamos chegando coa fibra, a maior parte da veciñanza pode conectarse a velocidades de 1000 megas, 1 gigabit. Simplemente dicirlle eso. Moitas gracias, señor Varela. Señor Sardiña, breve. E para rematar, claro, iso de 20-30 megas estaba falando de 2018, señor Iago Varela, o mellor perdeuse. Disculpe que, claro, como fala de tantas cousas, pois entendo que te confunda, non? Eu agardo que, evidentemente, agora que haxa 1000 megas e que haxa máis. Se é posible, pois, nese sentido, suxerimoslle que traballen. E suxerimoslle tamén que, xa que está tan voluntarioso, pois corrixan o proxecto, é dicir, o que está aprobado, que aprobaron o 27 de xaneiro de 2021 a través do decreto da alcaldía, que está exposto no portal de transparencia, e que o corrixan porque é a relación antiga de núcleos. Perderon unha oportunidade de actualizar eses núcleos, deben de estar moi ocupados en ocuparse do señor Sardiña, que é o seu principal problema, e creo que lle está facendo unha proposta en serio, formal e correcta. Se non entende, pois vostede é o seu problema. Eu estou mirando polos veciños como vostede tamén debería estar mirando. Neste sentido, aprobar un proxecto que está obsoleto sen incluir os novos núcleos que van entrar e que vemos todos, merece unha iniciativa nese sentido. Non se preocupe, presentareina. Vostede volverá coas súas matracas e coas súas teimas persoais. Nada máis. Sí, simplemente, moi breve, simplemente matizar, señor Sardiña. Non se podían modificar, porque sería absurdo modificar esa proposta cando é imposible materialmente chegar a finais de 2021, que é o que se contempla nese plan, chegando ao 100% dos municipios. Vostede pode prometelo, prometer o papel aguanta todo e as súas teimas aguantan todo, pero estamos nun goberno que é realista e eu prefiro falar de datas concretas e realistas e non poñer cousas no papel que son quimeras. Moitas gracias. Bueno, pues, señor Sardiña, xa non hai máis. Sí, simplemente non me refería a municipios, referíame a núcleos que pasa a fibra óptica xa por eles. Eu creo que se volve a perder o fío, creo que xa se está liando cousa, iso era a miña intervención e aí está para que escoitala. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Sardiña. Bueno, pois non tendo máis puntos a tratar, damos por finalizado o pleno. Moitas gracias e boa tarde.